A AMPA do Colexio Grupo leva xa 6 semanas movilizándose para reclamar a incorporación dun titor para unha das aulas de terceiro curso de primaria. No día de onte, sen embargo, semellaba que había algo de esperanza no medio da incerteza. Xa van 6 semanas nas que as familias do Colexio Grupo levan concentrándose fronte ás portas do centro educativo nunha protesta que, aínda que segue sendo firme, este luns chegou acompañada dun raio de esperanza. A falta dun titor para unha aula de terceiro curso de primaria está xerando serias dificultades na xestión educativa do centro. Dende a AMPA aseguran que a situación se volveu insostible, afectando non só a aulas sen profesor, senón ao conxunto do centro, que ve recortados os programas de apoio e desenvolvemento educativo pola falta de persoal. A protesta de onte chegou tras a promesa de que esta semana se celebrará unha comisión na Consellería de Educación, na que se podería decidir o nomeamento do titor que falta, aínda que a decisión final depende da cúpula educativa. A AMPA, confiada en que a resposta chegará pronto, pide ao conselleiro de Educación, Román Rodríguez, que autorice de inmediato a incorporación dun novo titor para evitar maiores prexuizos aos estudantes do centro. As familias non se renderán ata conseguilo. Unha situación tensa que pon de manifesto os problemas de persoal nalgúns centros educativos.